Este tipo de operaciones son complejas, no se pueden tomar a la ligera, son operaciones que se pueden organizar con cierta seguridad, sobre todo por los momentos en los que la aeronave, pues, se encontraba en situación de verticalidad, el terreno era completamente inestable, había arbolado, los animales en sí mismos súper nerviosos, y los calmas, resulta que no los puedes mover, si no los puedes mover o se mueven inadecuadamente, pues no solamente es que se caigan, es que también pueden arrastrar a otras personas. Santiago Gómez, que é o propietario destas vacas. Ante de nada, darlles as gracias a esta xente porque, bueno, a verdad, dérono todo. Xa lle dixen eu que a próxima visita sexa para comer unha mariscada ou unha churrascada. Home, a churrascada, cando é? Como están as vacas agora? Pois, xenial, a verdad que nunca me esperaba que despois da situación que foi, o lugar onde foi, e que só houbera unha baixa, e que isto foi un auténtico milagre. Un auténtico crack, un Fernando Alonso do helicóptero, hai que falalo así.